Juanma Moreno aposta por un goberno do Partido Popular en solitario en Andalucía. O PP gañou as eleccións e encadea 4 victorias consecutivas nas autonómicas. Juanma Moreno quedou a 2 escanos da maioría absoluta, pero di que o resultado é contundente. Mentres, o PSOE rexistra o seu peor resultado histórico. Montero non confirma se permanecerá no escano toda a legislatura. A Xunta reforza a inspección sanitaria para mellorar a xestión das baixas laborais. Vanse incorporar 18 novos profesionais. A última palabra, á hora de dar unha alta médica, terán os inspectores da Sanidade Pública. Sede episcopal desde o século XII e capital dunha das 7 provincias do antigo Reino de Galicia ata 1833, en Mondoñedo plantexan xa agora acadar a Declaración de Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Elementos non lle faltan. A súa traxectoria histórica súmase un rico patrimonio e o paso do Camiño de Santiago. Boas noites, comezamos. A victoria do Partido Popular nas eleccións andaluzas pecha o ciclo das autonómicas deste ano tras os comicios en Extremadura, en Castela e León e tamén en Aragón. O PP interpreta os resultados de Andalucía en clave nacional, cree que son un aviso do que pode pasar nas próximas xerais. Alberto Núñez Feijóo fala dun desexo de cambio en España. En Ferraz asumen a cuarta derrota do ciclo autonómico, pero sosteñen que as andaluzas non son as xerais e quedan con que o PP perde forza en Andalucía. O Partido Popular gañou con claridade as andaluzas, pero quedou a 2 escanos da maioría absoluta. Os populares conseguiron 53 deputados. O PSOE marca o seu peor resultado histórico en Andalucía con 28. Vox sobe ata os 15 escanos e Adelante Andalucía convértese na cuarta forza da Cámara. O gañador das eleccións, Juanma Moreno, con este resultado aposta por un executivo en solitario. Enviado especial a Sevilla, Marcos Sueiro. Juanma Moreno non ve outra opción que non pase por formar un goberno en solitario, como dicías, Pablo, e seguir aquí no Palacio de San Telmo. Hoxe era recibido con aplausos en Madrid e explicou ante os compañeiros e os medios o seu razoamento. O Partido Popular gañou as eleccións e non é posible outra alternativa. Sabe que non ten maioría absoluta, como comentabas, pero xa lle dixo os de Abascal que en vez de prioridade nacional hai que falar de prioridade andaluza. Na outra beira, María Jesús Montero, do Partido Socialista, avanzou que vai estar na oposición. Xustificou o resultado do Partido Socialista, pero non aclarou se vai presentarse ás próximas eleccións autonómicas. Mais reaccións, os anticapitalistas de Adelante Andalucía anunciaron que se van presentar ás xerais debido ao seu resultado aquí. Todos teñen claro que o Palacio de San Telmo vai ser ocupado de novo por Juanma Moreno. A fórmula para gobernar ten que dar con ela, pero de momento di estar satisfeito co resultado. Juanma Moreno quería evitar o lío, pero quedou a 2 escanos. Ese lío tiña nome, Vox. O la búsqueda permanente de un sillón, que creo que no sería razonable, sensato. O candidato popular di que ten marxe de abondo para poder gobernar en solitario. El resultado es muy bueno, creo que nos da un margen de maniobra para poder gobernar en solitario. Os de Abascal non amosan especial interese en entrar no Executivo, pero vense con forza para negociar e xa avisan que defenderán a prioridade nacional como a primeiro punto. No PSOE toca facer propósito de emenda, son os peores resultados, pero a candidata justificou nunha loita desigual. Que hemos peleado contra Goliat y contra los gigantes, esto también hay que decirlo. María Jesús Montero asume a debacle, prepárase para dar a cara no Parlamento, pero non confirma se permanecerá toda a legislatura. Uno nunca puede decir 4 años, no. En 4 años pasan muchas cosas, pero lo que sí, desde luego, es que voy a ser la jefa de la oposición. O candidato de Por Andalucía, Antonio Maillo, asume o mal resultado. No cumple con nuestra expectativa de crecimiento. Pero descarta a posibilidade de facilitar a investidura de Moreno Bonilla a cambio de acordos programáticos. Cos resultados das andaluzas sobre a mesa nas sedes nacionais dos partidos, hoxe é día de análise, unha lectura que se fai en clave nacional. Na sede do PP, a análise dos resultados transcende Andalucía. España quiere cambio y el cambio está más cerca. A euforia en Génova contrasta coas caras longas en Ferraz.
No es el resultado que obviamente esperaba el Partido Socialista. Pero aínda así pouca autocrítica e insisten na súa estrategia de presentar ministros ás autonómicas. Si no hubiera ministros, ustedes se plantearían la pregunta contraria, es decir, ¿por qué teniendo ministros no los llevan ustedes al territorio? Pero no PP teñeno claro. La condición de ministro de Sánchez no es un reclamo electoral, es una losa, porque la losa es Pedro Sánchez. Feijóo séntese reforzado cara a Xerais, tamén Vox. Llegaremos fortalecidos a la batalla final. E tamén na esquerda os andalucistas ven o futuro con optimismo. Adelante Andalucía va a estar en el Congreso de los Diputados. En Podemos admiten a derrota pero non tiran a toalla. Creemos que es necesaria una izquierda estatal, fuerte, autónoma del Partido Socialista. Iso sí, non aclaran se pensan repetir a coalición con Izquierda Unida e Sumar. Pois Sumar anuncia que vai acelerar a elección do candidato para as eleccións xerais. Queren ter xa o nome antes deste verán. Dende Sumar recoñecen que os resultados en Andalucía non foron satisfactorios e buscan reconstruir o proxecto despois de que Yolanda Díaz anunciara que non ia a repetir. Alfonso Rueda destaca que as eleccións de Andalucía demostran o difíciles que son hoxe as maiorías absolutas como a que o PP conseguiu en Galicia. O presidente da Xunta cualifica ademais de moi malo o resultado do PSOE. O peor da súa historia, pues debería reflexionar, pero como eu estou convencido de que todo está sacrificado, e este é un clamor tamén, seguramente, no interior do Partido Socialista a pervivencia do seu líder en Madrid, pois probablemente será un chanzo máis na debacle xeral que está sufrindo o Partido Socialista. Galicia reforzará a inspección sanitaria para mellorar a xestión das baixas laborais. É unha das novidades do plan da Xunta contra o absentismo. A outra é que cun só permiso imos poder facer nas mutuas todas as probas que precisemos, sen necesidade de que un médico as vai autorizando unha a unha. Gloria Varela. Sí, a Xunta busca reducir a burocracia e axilizar a xestión das baixas, xa que a día de hoxe Galicia é unha das comunidades con maior incidencia das baixas laborais. Por iso, o Goberno galego tamén vai reforzar a inspección sanitaria coa contratación de 18 novos profesionais. Con todo, cando haxa que dar unha alta, será sempre a sanidade pública a que teña a última palabra. Si a inspección sanitaria entendera que a alta que dá a mutua non está debidamente acreditada, chamará directamente o paciente para unha nova consulta. Por lo tanto, a última palabra sempre vai seguir estando sempre en mans da sanidade pública. Por lo tanto, seguimos dando pasos para levar adiante este plan integral. A Xunta prevé estender a toda Galicia o plan piloto que puxo en marcha en Ourense para transformar locais comerciais en vivendas ante o éxito da convocatoria. Recibiron ofertas para converter 26 baixos en fogares que se destinarán a alugueiro asequible. O problema da resposta á falta de vivenda pública nun concello ourense no que non hai solo dispoñible para construir pisos. A proposta da Xunta destinar 2 millóns de euros á compra de baixos e entreplantas en desuso para convertelos en fogares. Recibiron solicitudes de 26 locais que se transformarán en 32 vivendas. E agora, toca seguir movendo ficha e se a experiencia, como é previsible, é satisfactoria, a intención da Xunta de Galicia sería, ou estamos valorando, ampliálo a outras cidades e a outros concellos de Galicia. Porque destaca o Goberno galego a iniciativa serve para ampliar a oferta de vivenda pública, pero tamén para dinamizar vilas e cidades. Gañan esos propietarios que tiñan esos locais en desuso, gaña a cidade de Ourense toda vez que rexenérase urbanamente a mesma e, por suposto, gañamos todos incrementando ese parque pública de vivenda. Poderán optar a estes pisos os demandantes de vivenda do Rexistro de Ourense e ofertaránse só para alugueiro accesible. O Senado insta ao Goberno a axilizar a instalación do sistema de balizas láser prometido para mellorar a visibilidade no alto do Fiouco, na autovía do Cantábrico. A moción presentou ao Partido Popular e incorporou unha emenda do BNG para exixirlle ao Goberno que durante as obras se habilite un terceiro carril na Nacional 634, por onde se ten que desviar o tráfico. O Senado tamén aprobou hoxe cos votos do PP e do BNG unha iniciativa dos nacionalistas para pedirlle ao Goberno unha reforma integral da Nacional 541, o seu paso por Cerdedo-Cotobade. O PSOE abstívose en ambos casos.
Aumenta a tensión entre os Estados Unidos e Cuba. O presidente cubano advertiu este luns que un ataque norteamericano á illa provocaría un baño de sangue e insistiu que as ameazas constantes constitúen un crime internacional. A advertencia de Díaz-Canel chega en plena campaña de presión da administración Trump sobre a illa e despois de que un medio norteamericano publicara que o goberno cubano mercou máis de 300 drons militares. O presidente cubano defende o dereito do seu país a defenderse e lanza unha advertencia clara a través das redes sociais. Unha agresión militar dos Estados Unidos contra Cuba provocará un baño de sangue de consecuencias incalculables, di literalmente. Los americanos no pudieron con los indios, el cubano es cubano, no deja que nadie se meta en su tierra. Pero entregarle el país nunca se lo puede entregar, ¿me entiendes? Si vienen, tienen que pelear porque Cuba le va a responder. O bloqueo petroleiro dos Estados Unidos está provocando unha grave crise enerxética en Cuba, con apagamentos que duran varios días. Tras a caída de Nicolás Maduro en Venezuela, Donald Trump repetiu en múltiples ocasións a ameaza de tomar Cuba pola forza se o país non se avén a unha negociación. Irán é o país no que máis medra a pena de morte. No réxime dos ayatolás executaron o ano pasado máis de 2.000 persoas. É o 80% dos casos de todo o mundo, sen contar as da China, que non ofrece datos. Unha das execucións máis chamativas dos últimos meses en Irán foi a dun campeón de loita libre de só 19 anos por participar nas protestas de xaneiro. E o goberno do Congo eleva a 91 as mortes polo último gromo de ébola no país. A Organización Mundial da Saúde declarou emerxencia de importancia internacional tras a aparición dos primeiros contaxios nos países veciños. É o 17º gromo de ébola que se declara en África desde o primeiro rexistro da enfermidade en 1976. O epicentro do contaxio é a rexión congoleña de Ituri, no leste do país. O ministro de Saúde da República Democrática do Congo informou este luns de que xa hai 91 mortes probables e 350 casos sospeitosos. Ademais, hai un morto en Uganda e confirmouse outro infectado en Sudán do Sur. Países como Ruanda xa decretaron o peche da fronteira co Congo. As análises das primeiras mostras confirmaron que se trata da cepa Bundibugyo, que ten unha taxa de mortalidade de entre o 25 e o 40% e contra a que non existe vacina. O leste do Congo leva anos sumido nun conflito armado entre o exército e milicias rebeldes que dificulta o despregamento sanitario. Non hai centros de illamento e os enfermos están sendo tratados en hospitais ao límite da súa capacidade. O ébola transmítese por contacto directo cos fluidos corporais de persoas ou animais infectados. Causa vómitos, diarreas e hemorraxias internas. O gromo de 2013 deixou preto de 30.000 mortos. Os 13 pasaxeiros españois do Ondius volven dar negativo por antivirus nunha segunda PCR. Tras 8 días de illamento, o resultado desta proba permitiralles sair dos seus cuartos, acceder a zonas comuns e recibir visitas de familiares. O español que deu positivo evoluciona favorablemente segundo este último parte de Sanidade. O cruceiro, por certo, mentres chegou este luns ao porto holandés de Rotterdam, onde mañá comezará a súa desinfección. Galicia amplía a idade de vacinación fronte ao virus do papiloma humano nos homes. A partir deste mes recibirán os varóns de ata 25 anos, é dicir, 4 anos máis que ata agora. O goberno galego destina 1 millón de euros á compra destas doses extra. Con esta ampliación prevén vacinar 21.000 mozos máis. Máis asuntos deste luns. A Garda Civil precintou 2 establecementos comerciais en Mos e Pontevedra por vender produtos pirotécnicos de xeito ilegal. Patricia Vilar. Sí, a Garda Civil denunciou 2 comercios, un situado en Pontevedra e outro en Mos, que vendían artigos relacionados coa pirotecnia, pero que non contaban nin cos permisos, nin tiñan as medidas de seguridade necesarias para poder vender estes produtos nos rexistros. Os axentes no comercio de Pontevedra incautáronse de 1.000 unidades de produtos pirotécnicos que en total sumaban 8 kilos de pólvora no seu interior. No de Mos, que registraron uns días despois, foron 43 kilos de pólvora, en total 8.000 produtos pirotécnicos. Estes establecementos comerciais poden afrontar sancións que poden chegar aos 30.000 euros.
Grazas, Patricia. E hoxe soubemos que un español morreu afogado nas Illas Maldivas mentres practicaba surf. O falecido de 53 anos ia a bordo dun barco de excursións turísticas. Foi trasladado de urxencia a unha clínica local onde confirmaron o seu falecemento. As autoridades abriron unha investigación para aclarar as causas desta morte. É o terceiro incidente con turistas nas Maldivas nas últimas semanas. O xoves morreron 5 italianos mentres practicaban submarinismo e hai pouco máis dun mes outro español sufriu a amputación dunha perna tras ser atacado por un tiburón. O home de 45 anos que presuntamente acoitelou mortalmente a súa nai de 78 permanece ingresado na unidade de psiquiatría do Hospital de Lugo, onde foi trasladado tras a súa detención. Demetrio Morenza, Lugo. Sí, foi o propio marido da vítima que atopaba o seu corpo tendido no chan no domicilio e chea de sangue. Inmediatamente deu parte e foi trasladada en ambulancia até este hospital. O Ula con vida, pero a gravidade desas feridas provocadas con unha arma branca acabaron provocándolle a morte. A policía establecía un dispositivo que daba como resultado a detención do seu propio fillo de 45 anos e que vive con elos, e posteriormente tamén foi trasladado ata este hospital onde agora mesmo permanece en observación psiquiátrica para confirmar ou descartar se foi víctima dun brote psicótico. A investigación está baixo segredo. Liorta na Praza Roxa de Santiago a plena luz do día. Os que pasaban por ali gravaron estas imaxes en que se ve como un dos mozos implicados nesta lea saca un coitelo mentres persegue outro rapaz. Os viandantes e os que tomaban algo na terraza optaron por afastarse ante a ameaza. En Vigo, Partido Popular e BNG negocian convocar un pleno extraordinario pola imputación da concelleira de Seguridade no caso Saltamontes. A oposición considera que se Patricia Rodríguez, investigada por homicidio imprudente, non dimite, debe ser destituída de inmediato. Desde o Grupo Popular acusan o alcalde de manter unha actitude de silencio e inacción cómplice ante un caso que, ao seu entender, require asumir responsabilidades políticas. Imos xa con esa brutal agresión que sofreu un home en Santiago. 2 individuos reventaronlle a porta da casa e deronlle unha malleira. Ten o ollo reventado e tocoulle el como lle puido tocar a outro. Todo empezou na rúa cando tropezaron coa súa muller. 2 rapaces, non eran moi maiores, baixaban pola costa e entonces a miña veciña salía da casa, a increparon, se meteron con ela e nada, pois ela, non sei se lle contestou. A muller colleu medo e meteuse de volta na casa, pero os agresores buscaban lea. Eles foron detrás e entón romperon toda a porta, os cristais, e ela tiña familia dentro, baixaron e lle diron camán no ollo. De feito, ten o ollo super hinchado. Malia o impacto inicial conseguiron gravalos cando marchaban rúa abaixo e sorte diso. Grazas ás imaxes a policía local detivos ás poucas horas preto dun supermercado no que tamén aliaron. Un intentou roubar, caeulle a mercancía toda, a chica díxolle que saliran, que os estaban gravando as cámaras, púxoselle o outro violento, rompoche a cara ou algo así lle dixo. O moi agresivo, cando saleu o outro, a compañeira intentoulle quitar das mans o que levaban, empurrouna. Non son do barrio, pero lonxe non andan, creen coñecelos das redes. A lo menos a un deles pensan que o mesmo que nos últimos días fora denunciado por increpar, acosar e seguir a mozas polo campus, un vídeo que se fixo viral. Shakira acaba de gañar a última batalla con Facenda. Unha sentenza da Audiencia Nacional di que a cantante colombiana non cometeu fraude en 2011 e ordena que Facenda lle devolva 60 millóns de euros. Tú te fuiste, yo me puse triple M, más buena, más dura, más leve. Co eco das fortunas do 2010, o 2011 foi un ano de moito éxito para a cantante colombiana. Facenda puxose a investigala. Quería demostrar que Shakira tiña xa en 2011 residencia habitual en España. En 2018 denunciou-na pola vía penal. Ela respondeu, loitou. Agora, unha sentenza da Audiencia Nacional acaba de darlle a razón á artista. Considera que non se puido probar que no ano 2011 pasara ela 183 días en España, que é o requisito para considerala residente fiscal do país. E a sentenza ordena tamén a Facenda que devolva 55 millóns de euros a Shakira.
pero xa se verá, porque non é sentenza firme. En todo caso, Shakira xa celebrou como vitoria esta última batalla. Creíste que me heriste y me volviste más dura. Las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. Pero a colombiana di que logo de 8 anos sinalada como culpable, unha sentenza cambiou esa narrativa. Verdadeira tolemia que despertou en varias cidades de todo o mundo a venda dunha colección de reloxos de peto, ademais. A marca suiza Swatch anunciara que ia sacar unha liña singular chamada Royal Pop, creada en colaboración cunha firma de luxo tamén suiza, e houbo xente que fixo cola durante días e chegou a alporizarse. Os reloxos véndense a uns 400 euros, pero seren dunha edición limitada, pronto foron xa multiplicando ese prezo en webs de segunda man. En Barcelona, con tanta xente, mesmo houbo que pechar a tenda e deixar a venda para outro día. Os veciños ameazan con contestar ás festas estudantiles con aspiradoras a primeira hora ou mesmo con concursos de karaoke cando sexa tempo de exames. Vinganza pedagóxica ou dito de outro xeito, ollo por ollo, dente por dente. Que tal lles parecería? Eles tamén foron adolescentes. Tampouco merezco porque uns veciños fagan ruido que empecen todos. Tomar represalias non é sempre a mellor acción. Un pouco de ruido de máis sí que se fai, pero, a ver, estaría feo. Claro, no momento, non de volvelo na época de exámenes. Porque a verdade é que estamos nunha época que é moi agobiante. Precisamente, onde máis doe, en época de exames, e como máis doe, cun aspirado intensivo, cun trade, cun concurso de karaoke veciñal con éxitos dos 80 ou movendo mobles. Todo isto recolleu o aviso que unha comunidade de veciños colgou no seu edificio da zona do Ensanche Compostelán. Foi nun, pero comprobamos, podería ser en calquera. Un escándalo, hai de todo. A música para todo, pixe, a mí non me fai falta que me poñen a música, para veces estou leo da cabeza. Por la noite é complicado dormir. O aviso tirou de retranca para alertalos, tamén para convidalos a que eviten xa a vinganza viral cun cambio de actitude. Xulguen vostedes mesmos. Hai quen non parece estar nada convencido. Total duermo como unha piedra. Pero non facemos tanto ruido, realmente. Saben o que hai. Chegar a un acordo entre todos. Non só somos nosos estudiantes os que damos problemas. Convencidos, sí, do que lles faría máis dano. Taladro. O taladro. El taladro. Se taladren. Pois tomen nota ou non uns e outros e obren en consecuencia dun conflito de convivencia que se cadra e moito mellor tomalo con humor. Máis de veciños, estes con outra misión, os de Mondoñedo, que queren que a súa cidade sexa recoñecida pola UNESCO como Patrimonio da Humanidade. De momento, só é unha idea da Asociación de Veciños, pero están máis que seguros de que o poden lograr. A veciñanza de Mondoñedo ten un obxectivo claro, converter unha cidade que agocha moitos segredos en Patrimonio da Humanidade. É unha pequena peroliña, non? É como, non ten grandes cousas, aquí non vamos a encontrar a Catedral de Toledo, pero todas as cousas pequeniñas que ten, son tantas, tan xuntas, tan continuadas no tempo, que prácticamente non tes momento na historia onde non podes sacar un personaxe importante, un resto arqueolóxico interesante. Unha cidade cuxa catedral xa é Patrimonio da Humanidade grazas a formar parte do camiño, pero agora queren dar un paso máis. Sei que calquer pobo de España podría pensar o mismo e seguramente teña moitas cousas, pero aquí realmente reúnense moitas características curiosas en un fin do mundo que representa Mondoñedo con esta niebla permanente que temos. Polo momento atópanse nunha fase inicial do proxecto e están a facer encontros veciñais para xuntar ideas. A iniciativa sentou moi ben na cidade. Pois pareceme genial, a verdad, porque outra cousa maiores para chamar un pouco a xente que veña ao pobo. Bueno, genial, porque así todo o mundo conocería Mondoñedo, que es un pueblo precioso. Sería un gran paso para nosotros como población e tamén de cara ao turismo, para vendernos máis hacia o exterior. Saben que non vai a ser sinxelo, que teñen que cumprir con moitas exixencias da UNESCO e que todo o proceso pode levar décadas, pero nada vai frealos na loita por converter Mondoñedo en Patrimonio da Humanidade. A arquitectura na música é un fermoso traballo do fotógrafo Charles Brooks. Semella que estamos dentro de edificios baleiros, abandonados ou futuristas. En realidade é o interior de instrumentos musicais, unha pandeireta, un violonchelo do século XVIII. Son fotos feitas con lentes médicas de alta resolución. O efecto, como nesta, é o de estar nunha gran avenida con enormes rañaceos, pero non, estamos dentro dun órgano de tubos. Feliz noite, ata mañá.